Opa, xentiña da boa! E con pazas hoxe. Copón de coñá. Mira pa aquí, agora que poño un fogán. E 4 cousas. Hoxe son 8. Hoxe non son 4, hoxe son 8. Bueno, a que vos soa isto? Aquí, polo mar imos. É dicir, non, un xarrete hoxe non imos a cociñar, non? Pescada, unhas cigalas que temos por aquí. Bien. Choquiños, chocos de Redondela. Desde logo, de verdade, que enches o peito. E que xa Saro cando me dice, cara, vouche mandar por chocos de Redondela que estamos no tempo agora. Do mellor choco que hai no mundo, o máis sabroso. Cuidado, si que é certo que todas as rías ten bo choco. E que Galicia... Teño ido aos chocos tamén, Coller con 4 líneas daquela. Eran tempos, non sei agora. Había xente que con 8 líneas. Eso da caña para os madrileños. 8 líneas, ya. 2 pola mura de popa. 2 polo través, perdón, aleta, través e a mura. Eran 6 líneas. Iban así cruzadas, unha línea para fora e cruzada e metías aquí debaixo da cacha. Outra línea cruzada e debaixo da cacha. Entón, sinda que soltaras as líneas, nunca se chivan ao fondo. E así pescabas o choco. Tirabas, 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 tirabas e tirabas. Con 6 líneas. Cando viña un, xa notaba o peso, subías, e con un janapán, un trueiro, collía o choco adentro. Oh, Dios, que tempos, carallo. Eso é cando era cativiño. Agora hai que limpar cus, hai que ir a reunións dos colexios, esas cousiñas. Arroz con chocos de Redondela. Un clásico. Imos a facer un arroz. Un arroz cos choquiños, ca súa tinta, e imos a pararnos moito nun caldo. Mirad o caldo. Isto é para un caldo. Non hai cebola, non hai nada de verdura, mi madriña. Vamos a coller e vamos a sacar aquí un sabor espectacular. Imos a machacar todas estas cabeciñas, estas 3 cabezas de cigales que teño aquí, máis as súas peles e demais, con unha cabeza, todo imos a rostrilos un pouco, imos flambear todo cunha copiña de coñac, flambeamos, botámoslle un pouquiño de azafrán, unha folliña de loureiro e viño branco. E imos a traballalo. Unha vez que teñamos traballado, e xa veredes o que está formando, o que se forma aí na tarteira, imos engadirlle auga. E aí cocer, nada. 18 minutos, chega. Se tedes unha necoriña pequena, ou un chamanlle os conguitos, eses cangrexos que a veces atopamos na prancha, 4 ou 5 deles machacados, van perfectamente. E despois, para o arroz, unha cebola, unhos pementos, tomate, un pouco de tomate concentrado, un pouco de tomate relado, aquí teño un machucado de allo e perexil, imos incorporar unhos chícharos. Eu para o arroz, hai moitos que dicen, no, tal, o único que vou botar, unhos chícharos, pero a min, o chícharo no arroz gusta moitísimo. E aquí que teño aproximadamente uns 300 gramos de arroz para esa paella. Faltan os chocos. Sabrá Rafa Durán como se pescan os chocos? Vosotros que pensades? Pode ser, o tío de mar, E o pai creo que tamén vai a pescar e fai aí cousas, que eu escoitei cousiñas. Unha aperta moi grande para esa gran familia. Bueno, don Rafa Durán, por donde andas, compañeiro? Opa, xentiña da boa. Hola, Xoanqui, amigo. Oído na lonxa de Redondela. Eso xa sabía. Aquí o reporteiro recadeiro sempre preparado para servir ao cociñeiro. E se queres choco, vouche levar un choco de categoría. O mellor, onde senón, aquí en Redondela. Xa sabemos onde está o mellor choco, non? Sabemos. Pero antes de ir por el, vouche contar un chiste que non é de chocos nin de mar, porque non se me ocurre ningún, pero sí é gastronómico. Papá, que é a cecina? E dillo pai. Ti sabes o instinto básico? Pois a rubia é a cecina. Vale. Estou aquí con un señor que se chama Xoel, que é o patrón maior, nada menos, da cofraría de Redondela. Cofraría de Pescadores de Redondela, no Porto de Cesantes. No Porto de Cesantes. Dixen ben todo, non? Todo perfecto. Epa, eu veño a por choco. E sei que en Redondela está o mellor choco de Galicia, do mundo.
Sí ou non? É así. Pódese dicir. Pódese dicir que sí. Por que hai un animal e un produto tan bo aquí nesta ría, no Pois fondo aquí da ría de Vigo? Temos a característica que é a Anseada de San Simón, que é un espacio, Rede Natura 2000, que protexe toda a biodiversidade que hai. En el, están a desembocadura do río Salvedosa e Verdugo tamén, entonces faise como unha mezcla aí de nutrientes para a súa reproducción e a súa vida en xeral que fai que estén nas mellores condicións. Ca illa do San Simón no medio, conflúen eses ríos e créase unha biodiversidade, como dis, que favorece isto, non? Sí. Como se captura este animal? Pois nesta cofraría aí temos tres artes, tres artes de pesca, que é o trasmallo, que é a principal, que é onde máis embarcacións se dedican, que é unha rede queda no fondo, entón o choco acaba mallando nela. Despois están as nasas do choco tamén, que é parecido tamén, botan as nasas e o choco botaselle rama de piño dentro para que o choco vaya para dentro. Por iso tamén facemos... Para que vaya a desovar, non? Sí, para que vaya a desovar. Facemos aquí o tema do bosque submarino tamén, que consiste niso, en facer un bosque de piños para que o choco vaya a desovar, que poida ter o seu desove, a súa reproducción aí. Como facedes? Botedes piñeiro? Botamos piños no mar, sí. Facemos unhas bases, metemos aproximadamente uns 40-50 pinos, botámoslos nun polígono e aí o choco vai a desovar, entón, é unha especie que mimamos moito desde aquí. Que curioso. E cando é a época do choco? Pois empeza en novembro, xa, coarte do voo, empezan en novembro, e aquí os trasmalleiros empezan sobre febreiro aproximadamente, dende febreiro ata finais de xuño. Vale, ben, aquí temos, aquí está a aboa ou a nai de todos estes. Aí temos un bo exemplar, sí, de 2 kilos. 2 kilos. 2 kilos. Sí, un choco de 2 kilos. Ainda se move. Estes? Sí. Este é talla media, que anda entre 300, 500 aproximadamente gramos. E a como vai o kilo? Pois o kilo de choco grande aproximadamente anda sobre uns 10 euros aproximadamente, por aí ronda. Xanqui, vale che produto ou non? Como non vai a valer? Claro que sí. Xa sabía eu que sí. Graciña, Xoel. Grazas a vos. Estaremos atentos a ver que fai Xanqui. Perfectamente, vai a facer algo rico. Grazas, compañeiros, que gusto. Eu as coñecemos pola zona ártabra como xivas. Cando son así tan grandes, de 2 kilos, son xivas. Ali gociñese moito, pola zona de Ferrolterra, de Cedeira, todo por aí. Moitísimo a xiva grande. Hai moita tamén, pola ría de Ferrol e demais, non? Aquí já temos feito. A xiva con favas de Pacuchiña Faraldo, a miña nai, que mandolle un biquiño. Mirade, vine para aquí. Aquí temos o choquiño, o choco mediano, que é un dos destes, e xa teño aquí uns limpos. Estes 2 choquiños que van a ir para a paella, van a ir así enteiros. Cando son así pequenos, unha vez que os limpamos, o choco merma moito. Entón van a quedar, xa veredes, van a mermar moitísimo. Por lo tanto, casi moitas veces que non, se queredes, non os piquedes. Agora, o que xa é un pouquiño máis grande para facer con arroz. Así que é interesante picar un pouco. Atopei as ovas. Aquí había 2 femias. Isto, para min e para miña irmá Rocío, cando éramos cativos nos pelábamos por elas. Porque claro, non viñan en todos, había machos, había femias. Cando viña unha femia, había unhas ovas, ao mellor viñan 4. E digo, hai ovos de choco e tal. E eu, claro, collía o meu pai e tal, hoxe lle toca a Juan, hoxe lle toca a Rocío, non? Para repartir e demais e tal, as ovos de choco, porque é un manxar. A prancha, marcalas, ben marcadillas, así, aplastando un pouquiño con un garfo, e despois con sal gorda, nada máis. E colles cando troceas, é brutal. Que se a botas aí no arroz tamén están moi ricas, cuidado, simplemente. Pero isto, para mí, é un manxar. Ten un sabor, unha potencia brutal. Esta parte do choco, que é a parte do pescozo, aí ten como un cartílago, é unha parte dura. Aí podemos aproveitar todo o redor a carne, de feito está aquí metida. Pero esa parte dura, non, porque por moito que a cozas non se vai desfacer. Pero, cuidado, fai uns caldos espectaculares, que é o que imos a facer hoxe con el, E aquí que teño? Aquí teño a tinta do choco, as bolsiñas que fun quitando, cun un poquinho de albariño. Vale, que despois vamos a incorporar ao arroz, e o que imos a tintar. Saborazo, Saborazo. Moi ben, comezamos polo caldo. Ben, mirade, con isto
isto fora. Iso vou poñer por aquí. Auga e a pescada. Plantamos lume. Ou encendemos a vitro. Porque soa moi agresivo eso de plantar aquí, vas plantar lume. Culler. Ben. Ben, vou organizarme eu por aquí. A facer... Aí está. Un chisco de aceite de oliva. O fondiño. Así, sen máis. E agora, comenzamos cas cabezas. Con eses cartílagos que ten aí, que para facer isto é o mellor, é riquísimo. Vosotros o comprobades, cando facedes algunha vez, se facedes na casa, o arume que desprende é brutal, non? Tanto o choco, os cefalópodos en xeral. A min son dos peixes, dos produtos que máis me gusta. Chocos, os chipis, o polvo, encántame. O recendo que ten é brutal. Unha vez que o metes na tarteira e como lle metas un dente de allo, é que son dos mellores casamentos que existen, no mar. O choco, o chipirón, co allo. Quieto. Vamos a buscar unhas orelliñas para traballar a gusto e contento. Bueno, como vedes, ten moita auga, vale? Cuidadiño. Pero ao recendo xa o temos. Seguimos cá. Cabeza de pescada. Fora. Vale. E agora, estas son as peles desas 3 tigales que teño aí. Van para dentro. Ben, as cabezas. Imos sacrificar con elas, vale? Rompemos as patas un pouco e rompemos un pouquiño a cabeza. Primeiro rustrimos o demais. Non vamos ter prisa en romper, eso vai ao final de todo. Partimos así un pouquiño, para que vaya mellor, para que solten todos os seus xugos, pero a cabeza aínda non o machucamos. De feito non a partín, De feito collí un coitelo e co coitelo, porque así temos unha pequena tapa aí. Interésame que esa cabeza este chea, que pesa, Este chea dos seus xugos. Si comezamos a machacala xa, o vapor vai facer que gran parte de sabor da cabeza se vaya. Si queremos que ese sabor siga aquí, temos que machucar as cabezas e inmediatamente despois meterlle un líquido para que deixe de evaporar. Boa. Vale, agora. Aí está. Unha necoriña aquí dentro. Está ben, está ben. De feito, eu cando están baratas as nécoras destos, moitas veces nas prazas, a mellor compras o lote inteiro, porque é a última hora, quedan aí 3 nécoras pequeniñas bailando, que a túa peixeira va a salir e dicir, veño a buscar unha pescada de 2 kilos e tal, para facer esas nécoras que tes aí bailando e tal, levas, dame un euro, dame 2 euros por elas. Moitas veces é así. As levo sempre. Por que? Fil, do congelador. Xa a mínima xa teño a justificación para facer un callo, o mellor o día seguinte, a mellor non chega nin o congelador. Porque os arroces metedes na cabeza, O máis importante dun arroz é un caldo. Un bo caldo, máis un bo sofrito, pero con un bo caldo ides a triunfar seguro. Bueno, mirade, vedes o que pasou aquí, verdad? A ver se vos lo podo enseñar. Que é moi interesante isto, é moi importante. Quero que vexades isto. Ven aquí, Pitu. Compañeiro do quinto. Vale, aquí comenzan, vedes toda esta salsiña que vaise formando aí. Vedes como colleu esta tona que xa cambiou. A cabeza xa volvese vermella. Todo este torrado que hai por aí. Esa é a reacción de mallar que é importantísimo para isto, para este caldo. E agora ven a segunda parte. Collemos adentro un chisqueiro,
un misto, un soplete destes ou o que queirades. Dúas de viño, dúas... Quieto, onde vou? E temos. Voulle quitar as orellas para que non se me caen. Fora. Isto vamos a deixarlo por aí. Dalle un toque especial. Cando facemos os lubricantes e demais tamén con arroz, cambio conto, Isto flambea todo, dalle ese sabor de torrado, por eso insistimos tanto, non? En traballar cos caldiños. É a parte máis importante. Fora. Ben. Media copa un pouquinho máis. Para esta cantidade, Foise, acabouse. Vale, volvemos ahora. Quero que volvades a mirar isto. Quero que volvades a mirar isto. Vedes o que pasou? Mirad o que hai aquí no fondo. Vedes, isto é o que buscamos. Isto dá un sabor fora do normal. Moi, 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 moi rico. E agora... 9. Vale. Un chisco de azafrán e deixamos evaporar un vasiño de viño. Aí. Caña. Uah, mi madre. Bueno, esto agora sí, vale para un arroz. Aquí sacamos 3 litros tranquilamente, ¿no? Proporción. A cantidade do que temos e demais. Seguimos machacando un pouquiño as cabezas. Eso é. Pero agora isto... A unha sopiña. A unha sopiña de peixe. Que rica, Sopa de peixe ou con arroz ou con fideos. Dos dous xeitos. A min gustame dos dous xeitos. Dame igual. Que sepa ben e listo. Auga. ¿20 minutiños? Voy a botar un pouquinho máis de auga. ...20 minutos a lume suaveciño, No momento que comeza a ferver, baixalle o lume, esta con número 3, con el tapado, xa comeza, xa levanta o fervor e xa ferve. Vale, facemos un chisco dun ollo. 20 minutiños para min e o chisco para vos. Agora. Un chisquiño de sal. Xogamos co sal con respecto ao caldo. Provei o caldo. Estaba ben. Pensade que o choco tamén ten auga. Cando decimos que merma porque se baixo auga. Esa auga é salgada. E tamén temos que contar con ela. O ideal, probar todo. Probar todo, sin máis. Ben, veña. A topa aquí de Power. P. O teño na P. Na P de que xa non dai máis. Así, unha cunquiña pequeniña, con casi menos que medio, Eu diría. Menos que medio pemento, quero dicir. Pouco máis que un cuarto, non queremos tampouco abusar, Despois van os chícharos, porque isto prácticamente ten que desaparecer. Agora oír no rostrido. Bueno, como vedes? Porque eu vexo que por aquí está collendo xa unha tona torrada, vedes? Moi, moi, moi interesante. Imos facer llover un oco, porque aquí tamén queremos usar un torrado, Isto que se vai atorrando por aí, polas beiriñas, e que imos a facer aquí. No medio.
Aí vai como repicha, xa verás. Estas cabeciñas deixeinas enteiras, non as piquei. Marcamos ben. O choquiño deixei dos chocos enteros para que vexades de que podemos facelo igual e vai quedar espectacular igualmente. Este choco para dentro, o picadiño. E se tedes un canario, aproveitade, para que afío o pico. Ella todo para dentro, vai todo para dentro. Vale. Fora e rapidamente. Aí, remexemos e seguimos torrando. Ben. Guau, que rico. Vale, quero comentarvos, o choco ten dúas coccións. Cando son, ao ter así anacos tan pequeniños, o choco, ao ser pequeno, é moi delgadiño, non sei se chegará aí a 2 milímetros, non? O que ten de grosso, o que deixei enteiro, vanse facer moito antes. Pero, como te pases con un choco, non? Como os enseñei antes, o choco ese que falábamos de 300 gramos aproximadamente, como te pases un pouco, cando queremos poñer a prancha, na cocción do choco, como te pases 4 minutos en vez de 3 ou 5 minutos en vez de 3, cuidado, aí comeza a endurecer. Entonces, ten que ser volta prácticamente e volta. Non podemos pasarnos, senón ponse moi duro. E o que vos decía, ten 2 puntos de cocción, ese que é corto, e despois ten un punto máis longo, que pode rondar entre os 20 minutos, e un bichiño como ese aguanta perfectamente unha hora de cocción. Pero perfectamente, De feito, eu teño feito os chocos na pota de cocción lenta, non sei se sabedes o que é unha pota de cerámica que coza a baixa temperatura. O pos, o mellor, lembro que houve 4 horas facer, aguantou perfectamente, quedou perfectamente xugoso. A tona dese, era un guiso convencional de choco, Bueno, mirade pa aquí, que virguería. Que virguería. O teño na pé, verdad? Comeza a baixar. 7, 6. Que rico, por favor. Agora sí que teño as verduras no seu punto, teño o choquiño xa no seu punto, o arrecendo na cociña é brutal, é unha auténtica maravilla o que hai aquí. E agora ven a segunda parte. 6, 7. Ven a segunda parte, que é o allo e o perexil, o machucado, viste. Un chisquiño de aceite de oliva aquí. Quieto. Aí. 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 Teño. Quieto, onde vas? Fora. Salta, eso é da auga que ten. Buah, listo, humedecemos, collemos unha culler. Pemento choriceiro. Adentro. Tomate concentrado. Tomate concentrado. Bueno, pemento choriceiro tamén vale, non iba mal. Sabes por que confundín? Porque cando fajo con lubricante, boto yo pemento choriceiro. E cuidado, se vos fixades, xo fixemos en esta chegou. Por aí anda, a receita, insistí moitísimo cando fixen o lubricante, insistí moitísimo en torrar todas as verduras, en sacar esa reacción de mallar, en sacar eses azúcares, non? Que o que dá unha potencia brutal a estes pratos. Vedes o que está pasando aquí, Mola. O que está pasando é que estou poñendo a cociña, mira para aí como salta. É o que hai, despois toca limpar. Listo, fóisenos, o tomatiño fóisenos. Temos aquí unha... Buah, isto é un marmelo, mirade para aquí, que cousa máis rica. Vale. E agora... Viño.
e deixamos evaporar. Ten un punto máis de cocción aquí, Así, outro medio vaso, fora. Nada máis. E vedes o que se está formando aquí dentro. Mira aquí. Mira que virguería. Bueno, pois agora é cando metemos as tintas. Para dentro. E como quero limpalo, que non quero que esta tinta quede aí, vai con un poquinho de viño. Voltas. Fuá. Dalle moitísimo sabor. Vamos. Aí vai. Aquí van uns 400 gramos. Aí está. Remexemos un pouco. Non lle vou botar máis. Chéjame con 300 gramos. Damos unha voltiña a este arroz. Vale, sigo no 9, Sigo en alto. Vou baixar o 8, 7. Ben. O que estou facendo é prendendo. Porque xa debe estar medio morno. Non, está quente. Ainda fumea. E cubrimos. Despois, cando leve 3 minutos, engado os chícharos. Boto uns chícharos por aí polo medio. Apagamos. E no último intre de todo, o que imos a facer é... vou deixar isto listo e así vos explico. Un escoador. Aquí está. Cubrimos máis un dedo. Nas paellas a evaporación é máis intensa, hai máis superficie, non? E, polo tanto, a superficie de evaporación é máis grande, e ao ser máis grande, evapórase máis caldo. Aquí temos pasados, pois, en vez de poñer 2,5, podemos poñer 3,5 sen ningún fallo. E despois tamén como vos guste, se queredes medir, son estas 3 partes de caldo. Pero, a mí gustame un pouquiño que quede un pouquiño caldosiño. Entón, aí sí que non temos ningún problema, vale? Quieto. Vine para aquí. Aceite de oliva virgen extra. Sal. E pimenta. E agora, collemos estas cigalas con que... moi ben, con uns carabineiros. E os corpos das cigalas as cortamos así e metemos aquí dentro. Isto, cando o arroz este listo, o que imos a facer é, cunha culler, vamos a sentar esta cigaliña por riba do arroz e imos a tapalo e deixamos reposar 5 minutos. Vai para dentro, tanto a cigala como o aceite. E o aceite, ao baixar, o que vai a facer, co calor que hai abaixo, vai formar o torrado este que andamos buscando moitas veces ca espátula, sabedes? Eso é o que va a pegar. Vémonos agora nun chisquiño dun ollo. Para vos, para min, uns 18 minutos. Agora, amigos, chao. Para desfrutar dun arroz negro con chocos de redondela, precisamos facer un bo caldo. Para elo, rustrimos un anaco de pescada, cabezas de cigala, recortes dos chocos, unha folla de loureiro e azafrán en pó. Flamexamos con coñac, incorporamos o viño branco, remexemos ben e engadimos 2 litros de auga. Deixamos cociñar 20 minutos. Nunha paella rustrimos as verduras e o choco. Incorporamos o allo co perixel, o tomate concentrado e triturado, as bolsas de tinta e o arroz. Rustrimos un par de minutos. Engadimos caldo e deixamos cocer 18 minutos. Cortamos en anacos a cigala
aliñámola con sal, aceite e pementa, colocándoas por riba do arroz. Deixamos repousar ca tapa 5 minutos, empratamos e listo para comer. Coloquei as cigaliñas. Tapei 5 minutos de reposo. Mallao, acabo de probarlo, aquí se nota que hai un bache. E deste bache que hai, foi culpa miña, me ten a culler e tal para probar, está no seu punto. De sal, de cocción de arroz e de todo. Desde logo, son estes pratos onde que sabes que sí ou sí vas a quedar ben, porque é algo que lle gusta a todo o mundo e que é tan sabroso, tan rico. O choco de redondela, desde logo, dá unha potencia, é o choco galego. De que se alimenta? Estes choquiños, temos ameixas por aí polo fondo, temos os berberechos, temos todas as alguiñas, toda esas entradas, esas idas de nutrientes das nosas rías son moi importantes para estes animaliños. Pasan en todas as rías, por eso temos este producto. Bueno, unha aperta, un bicazo e ata outro día. Chao.